Esta mañá presentouse na carpa institucional o cartel da Festa do Marisco 2010. O grovense Javier Domínguez foi o gañador do concurso para o deseño do cartel da 47 Festa do Marisco. O galardoado recibiu os 300 euros do primeiro premio de mans do alcalde do Grove, José Antonio Cacabelos, que estivo acompañado polo concelleiro de Turismo Jorge Olleros e o tenente alcalde Carlos Álvarez, nun acto celebrado este mediodía na carpa institucional da festa. Bos días. Vamos hoxe, dentro do marco da Festa do Marisco, a presentar o que vai ser o cartel publicitario da festa do ano 2010, edición 47. Como ben sabedes, sempre se elixe polo xurado, polo Consello Sectorial de Turismo, cual quero agradecer hoxe públicamente a súa colaboración nesta elección. E, bueno, pues, dentro dos participantes e dos carteles presentados, temos hoxe o ganador, que vai a ser, como decía antes, o cartel da Festa do Marisco do ano que ven, ano 2010, ano xacobeo, por certo. Quero ceder diante de nada, ainda que me dixo que non é dado a decir nada, vou a ceder a palabra ao gañador do concurso, que teño que reconocer e temos que recordar que repite, porque se non me equivoco foi o gañador do concurso 2008, non, concurso 2007 para cartel 2008, e que é Javier Ortiz. O sea, paso a palabra e despois vamos a presentar ese cartel. Javier. Buenos días. Bueno, para min é un orgullo e unha satisfacción persoal o ganar por segunda vez ademais este concurso. É unha das miñas facetas que me gusta desarrollar. Bueno, neste caso, pois, agradecido de que haya gustado ao xurado. Eu sempre busco un cartel que sea dentro do sencillo, que teña chamada, colorido, agradable á vista. Despois leva a maiores unhas referencias ao que é o Grove nos barquiños de papel, a papiroflexia, no que figura o que nos identifica como mariñeiros do Grove, que é o Villa 4. Villa 4 é o equivalente á matrícula, a matrícula dos nosos barcos. O demais é todo un pouco rellenar o espacio con xogo de colores, un ceo e un mar. Leva o centolo característico, no que lle puxen a maiores, que apenas visible, pero sí a cuncha dos miliarios romanos, que son o que fan o Camiño de Santiago, xa que o ano que ven é ano santo. Pola miña parte, nada máis. Gracias a todos por haberme elexido. Moi ben, gracias, Javier. Bueno, pues como decíamos, este vai ser o cartel anunciador da Festa do Marisco da edición 2010. Como ben decía Javier, o ano 2010 é ano xacobeo e o noso centolo do Grove vai ser o primeiro peregrino do ano 2010, porque xa empeza a camiñar desde hoxe para todo o ano 2010, e polo tanto o centolo peregrino e a Festa do Marisco acompañan tamén o xacobeo 2010 para que todos podamos disfrutar o ano que ven dos dous eventos máis importantes de Galicia, o xacobeo e a Festa do Marisco do Grove. Quero rematar para convidar xa aos concursantes para a edición 2011, concurso que abriremos seguramente xa a partir de xa, e por suposto poden entregar todos os seus traballos no 2010, e esperemos que en ese ano 2010, bueno, pues estemos outra vez aquí para recoller, presentar ese cartel e agradecer ao gañador, igual que hoxe o concelleiro de Turismo, o compañeiro de Goberno e eu mesmo vamos a agradecer en nome do Consello Sectorial de Turismo a Javier Ortiz, primeiro que teña as ideas, as gañas de presentarse, segundo que se presente, e terceiro darlle no Aragua por ser o gañador. Pois nada, moitas gracias a todos e xa vos invito ao seguinte acto da Festa do Marisco, que será mañán o Lola Torres, porque a festa, por suposto, a pesar da choiva, continúa.
O Concelleiro de Turismo recolleu na carpa institucional de mans de alumnos do IES As Bizocas os trípticos con información turística elaborados polo equipo de dinamización e normalización lingüística do propio centro, e que recibiu o ano pasado un dos 8 premios á innovación en normalización lingüística que concede a Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia. Démonos conta de que na oficina de información non había case ningún en galego. Moi bonito. Pois decidimos tomar a iniciativa e Bueno, aí está. sí señor, la foto é ben bonita, ¿eh? Esta foto sí ya tenemos oficina de información, ¿eh? E tamén temos moitas cousas en galego, ¿eh? Ahora vos vou a dar tamén cousas aquí, pero moi ben. Pero con independencia que saben que tomedes iniciativas sobre todo na nosa lingua, que o galego, eso está genial. Que queríades explicar ademais de todo eso? Que nos contades no folleto? A información iso que era metemos, Metémola entre todos, fixemos o traballo coa profesora, saíron, creo, que fora de estima e máis de ser a sacar fotos, non? Sí, as fotos son de dúas profesoras, o texto... O texto fixemos na clase, entre todos, falando sobre a iglesia de San Martiño, San Vicente, como aparece aquí, o Agrobello, etcétera de cousas. Entonces, creedes que o Grove é unha localidade turística, sí? Moitísimo, verdad? Ademais do marisco. Aí está, que vos gusta, por exemplo, o importante é que vos gusten as cousas de aquí e, sobre todo, hai que coidalas, porque son cousas nosas, cousas do noso pueblo, e nós temos que ser os primeiros que coidemos, Ala, ya, menos actos vandálicos. Eso, os actos vandálicos prohibido, Iso costa moito. E nada, darvos a enhorabuá polo traballo que fixestes, que está moi ben, tanto a fotografía como que o diseño, está chulísimo, animarvos a que sigades facendo traballos e que saibades que no Concello facemos todo en galego. Pasa que a veces en turismo, o que nos visitan non son todos galegos, probablemente tenemos que facerles algo en castelán para que entendan ou non. Aí temos outro regalo, non? Non estaría de máis Que aprendan gallego, como están con poñer o mesmo tríptico tanto en castelán como en galego. Te lo enseñan en inglés, francés, castelán. Facémolo casi todo en todos os idiomas. Por exemplo, este cartel do ano que ven, que vos queda como recordo, que a Festa Marisco, que lo tedes en galego para conservaros ben. Este do ano que ven, se tedes colegas o queredes enviar como actividade a escola, se queredes, digamos, é moi bonito, ten os barquiños de papel, está moi ben feito, co centolo peregrino, que este. Pois se queredes enviar estos colegas como actividade de clase, sería unha boa maneira de promocionar o Grove totalmente en galego, vos parece?